Chamo Muxía e estudio no IES As Fontiñas. Eu queríalle moito, amaba con loucura, estaba toliña por ela, polo seu acento, pola súa ternura, pola súa sinxeleza. Era perfecta, con ela compartiría o resto dos meus días. Estaría ao meu carón en cada segundo, en cada minuto, no meu maxín, nos meus soños e nos meus beizos. Por ela, cheguei a manifestarme como unha persoa que defende o que realmente me define. A min e a ti, a miña lingua e tamén a túa. Ola a todos e a todas, eu son Belén. Eu son Lidia. E estudiamos no IES As Fontiñas. O galego é a nosa lingua habitual e valemos para a aldea, A cidade, a escola, a facultade, nos camiños, nas rúas, nas prazas, nos comercios, nos hospitais, nas discotecas, en matemáticas, en xeografía, cos avós, cos primos pequenos, dende Fisterra, ata cos ancares. orgullosas do noso, orgullosas do galego. Porque o mellor sucede o botón cando o meu está no bu, que non o sei, por se acaso, vale? Oh, estamos grabando. Espera,